Ben, toca falar un pouquiño pois doutro tipo de estímulos que poden recibir as plantas, que soen ser os estímulos químicos. Como habíamos antes, pois diferenzas na concentración de auga, de nutrientes ou de outros factores que influen no seu crecemento. Como podemos ver, imos falar un pouco de hormonas vegetais. Eh, Para comenzar por algún lado, unha hormona non deixa de ser unha sustancia específica que actúa a modo de mensaxeira dentro do corpo dun ser vivo. Que quere dicir isto? Que é xerada nalgún punto, viaxa ata chegar a outro e neste último punto xera un cambio, provoca que comece a funcionar de outro xeito, producindo pois unha sustancia que non se producía nese momento, provocando pois outra sinal que vai afectar a outro lugar para que responda en consecuencia. En definitiva, que é unha sustancia mensaxeira e reactiva fronte a un estímulo do medio que vai provocar un cambio no corpo do ser vivo. Por exemplo, nós, se comemos azúcar, pois produciremos máis insulina, que é a hormona encargada de dicirlle ao noso corpo que teña unha maior capacidade de degradación do azúcar que estamos a inxerir. Como podemos ver na imaxe da esquerda, no reino dos animais hai diversos órganos específicos para a xeración de diferentes hormonas. Cada un deles vai xerar unha sustancia concreta que vai influir dun modo concreto no crecemento do ser vivo. Isto pois non ocorre nas plantas. Imos ver que as hormonas vegetais teñen a capacidade de medrar en diversas partes da planta e viaxar ata outras. De igual xeito que nos animais, que teñen pois eso, múltiples hormonas, as múltiples hormonas vegetais son capaces de complementarse ou de ser antagónicas entre sí. Que quere dicir isto? Que pode haber varias hormonas que cumpran unha función semellante, que non igual, e varias hormonas que sexan antagónicas entre sí. O que quere dicir que cando unha está funcionando, a outra polo xeral non o vai a estar porque a súa función é provocar a reacción contraria da anterior. Non poden estar as dúas á vez porque se provocarían comportamentos cruzados, antagónicos, que non terían ningún sentido. Por exemplo, pois producir insulina cando non estamos a comer ningún azúcar. Nas plantas, como dicíamos, non hai ningunha estructura específica encargada de xerar este tipo de hormonas, pero sí que imos ver que tenden a xerarse nalgúns sitios antes que noutros. Imos aló. Aquí temos as hormonas das que imos falar, as diferentes sustancias capaces de xerarse por medio da propia planta para reaccionar fronte aos diferentes estímulos do medio. Como podemos ver, temos un pouco as estructuras de onde sae ou onde se orixina cada unha delas. Podemos ver que o ácido abscísico sae fundamentalmente das follas da planta, as auxinas e as giberelinas saen fundamentalmente das xemas da planta, das estructuras onde van medrar as polas e as follas a súa vez, non? Destes pequenos botonciños que están nos talos principais. O etileno vai sair fundamentalmente dos talos da planta e as citoquininas soen estar xeradas na raíz. Como vos dicía, estes soen ser os sitios onde se producen en maior medida, pero poden estar xerados en calqueira célula da planta. Todas poderían funcionar por igual neste caso.